O amor. Que é o amor? Pregúntome eu. Hai moitas clases de amor, entre pais e fillos, entre amigos, entre dúas persoas que se queren. Tamén está o amor á natureza, á música, ás cousas. Pero que clase de amor é máis importante? Eu creo que todos teñen o seu aquel, que todos son importantes. O amor entre pais e fillos, por exemplo, eles sempre están aí cando os necesitas, para axudarche e apoiarte en todo, para darche consellos. Eles sempre te van querer. O amor entre amigos tamén é moi importante, xa que estás con eles todos os días. Son os que aguantan as túas paranoias e os que te fan rir cando estás mal, e a pesar de todo, quérente. O amor entre un rapaz e unha rapaza tamén é importante. É un amor máis íntimo, quizá ás veces menos racional e máis impulsivo, xa que en moitos momentos non pensamos as cousas, e deberíamos antes de facelas. Aínda que en definitiva esta clase de amor sempre vai ser moi especial, pero sempre terás esa certeza de que a túa parella ideal non che vai fallar, que te quererá a pesar de todo. Iso dirévolo máis adiante. En conclusión, todos os amores teñen algo de especial, algo polo que desexar volver ver a esa persoa. Aínda así, para min o amor máis importante é o amor puro e inocente.